son Enrique Rodríguez Baixeras, presidente da Asociación Musical Xesús Barigai. A sétima edición do Festival Barigai está en marcha desde hai tempo, pero o COVID-19 parounos en seco porque non sabíamos como iba a evolucionar. De todas maneiras, creo que moitos concertos poderemos realizar. A nosa ilusión está intacta. Creemos que traer a música clásica mariña é unha obrigación e en estes momentos faise imprescindible, xa que a música ergue o espírito e fainos máis fácil pasar estes momentos tan difíciles. A nosa intención este ano é ampliar o festival a outros municipios da Mariña Central. Polo tanto, teño que agradecer a todos os concellos, como Mondoñedo, Burela, Vilanova de Lourenzá, Trabada, San Cosme de Barreiros, o seu apoio. E, sobre todo, ao noso anfitrión desde hai moitos anos, o Concello de Foz, que desde a primeira edición axúdanos. Teño que agradecer tamén aos nosos socios pola súa participación, pola súa aportación, e aos nosos promotores tamén e ás institucións públicas, tanto provinciais como autonómicas, que sin o seu apoio sería imposible a realización deste festival. Nada máis, espero que nos podamos ver de outro xeito en agosto, vendo o festival, o sétimo festival Barigai. Moitas gracias.